A piques de concluir os traballos de demolición da antiga discoteca Esta Curva, onde se emprazará a nova residencia de maiores de Ribeira, a Consellería de Política Social licitará nas próximas semanas a redacción do proxecto de execución desta infraestructura. E nos vindeiros días xa vamos a licitar a redacción do proxecto básico e de execución de cara á construción desa nova residencia, que será unha residencia pública adaptada ao novo modelo de coidados da nosa comunidade autónoma. Non é esta a única boa nova para Ribeira, posto que a Xunta tamén incrementou as horas do servizo de axuda no fogar. Vimos de ampliar as horas do servicio de axuda no fogar para que o Concello de Ribeira continúe atendendo, como está facendo en estes momentos, a todas as persoas maiores que necesitan dese apoio profesional na súa propia casa. O Concello de Ribeira executa o 100% das horas que financia a Xunta de Galicia a través do servicio de axuda no fogar. A conselleira de Política Social facía estes anuncios na visita á recentemente habilitada aula do Maior de Aguiño, na que os habitantes da parroquia poden realizar diversos cursos e actividades como talleres de memoria. Conocedores de que unha parroquia tan importante como Aguiño, cos seus 3.000 habitantes, tiña esta carencia de espacios onde os maiores podían ter unhas actividades complementarias ao que é a súa formación e vida diaria, foron quen de financiar o que é estas dúas aulas do maior, o que é o seu equipamento, e hoxe en día ten unha actividade que prácticamente ocupa toda a semana, non? Por unha parte, esos traballos de prevención ou preventivos de aquelas persoas que empezan a ter os primeiros síntomas do Alzheimer, ou ben como hoxe, nun taller de memoria dos que o Concello ven facendo habitualmente. Por eso